O sindicato Labrego Galego asegura que o sector da carne de vacún está a vivir unha situación delicada marcada pola caída dos prezos en orixe, especialmente desde o mes de maio. Alegan que o descenso do consumo polo elevado prezo que esta acadou nos lineais, o peche das exportacións cara a terceiros países como Marrocos, a subida dos prezos dos insumos como o gasóleo ou os fertilizantes e a influencia dos tratados de libre comercio levaron a que o sector atravese un momento preocupante. Por esa razón, piden a actuación inmediata da Xunta. Solicitan con urxencia a Consellería de Medio Rural a convocatoria inmediata da Mesa da Carne, co fin de acordar unhas canles para establecer uns custos de produción e desenvolver a lei da cadea alimentaria en Galicia. Ademais, piden tamén unha reunión coa Secretaria Xeral de Recursos Agrarios e Seguridade Alimentaria do Ministerio de Agricultura, Ana Rodríguez Castaño, na que poder valorar conxuntamente a posibilidade de que o Estado español, como Estado membro da Unión Europea, poida pedir nas próximas semanas á Comisión Europea o inicio dunha investigación que permita facer un uso rápido e eficaz das cláusulas bilaterais de salvagarda contempladas no acordo Mercosur, co obxectivo de contrarrestar os efectos negativos das reducións arancelarias no sector vacún que xa están a sentirse nas cotizacións dos bovinos nas principais lonxas do Estado.